Adrianciño. Yo digo de corazón, que quedé asustado. Xa non grava, non? E alcohol e drogas nada, non? Que? Alcohol e drogas No, nada. nin Coca-Cola tampouco xa non vellan. Si mirabas a cara cintilla toda de vivo, maior, bailando, contenta, toda ali, unha alegría. Terminou aquilo, acabouse todo. Ti vegana nunca podría ser. Agora xa non pode ser nada. Se chegara a ter unha parexa desas, mandaba pa abeja a comer erva. E outra empanada que sale moi rica tamén é a de lengua de ternera. E nunca probarías McDonald's ou Burger King? Mandonas. A mí o que máis me gustan huevos fritos, pero botándolle azúcar. Abuela, ahora que xa prescribiu e pasaron moitos anos, era común cando erades pequenos pola noite ir ás hortas a coller un pouco de alguna pataquiña, algún pemento? Historias por doquier, con Adrián Barreiro. Pois hoxe, en Historias por doquier, volve a miña avoa Elsa para facerlle 50 preguntas nunha hora. Estás preparada? Hombre, si Non che queda outra. si dá tempo a 50, pois, por que non? 50 preguntas, avoa. A primeira de todas, cal é o teu plato preferido para cociñar? O meu plato preferido para cociñar é o carneiro. Por que? O carneiro. Porque é un plato que me gusta moito e que me sale bastante ben. E cal é a receta túa que máis che gusta? Pois a receta do carneiro é adobalo de víspera, deixalo adobado, e despois doralo. Pero adobado con que? Con allo, Xa, prisel, sí, claro, viño blanco, claro, non? con un poquinho de viño blanco ou de coñá, adobalo de víspera con viño blanco, con pimenta, con sal e allo e prisel, adobalo ben, e deixalo con a fuñinha de loureiro dentro dun tupper hasta o outro día. No outro día doro na sartén, paso na tarteira, botolle un chorro de coñá, botolle un trozo de cebola, unha folla de loureiro, e deixo quedar ali que cociñe solo, sin agua, ni nada máis. Un chorriño de viño blanco, despois e fora. A fogo lento, canto É tempo? fogo lento. Aí eu iso de tempos, bueno, se é na cociña de ferro, poño pa ali e cociñase el no mellor. Se sabes que iso según sea a carne. Se a carne é terniña, se tierna, cociña máis pronto. Se dura, hai que botar máis Pero tempo. quere tempo, igual 3-4 Claro, horas, só non? o tempo é unha cousa que é da carne. Eu, según sea o cordero, pues, o carneiro, según sea, así fago o tempo, o tempo que necesite. Pero sale moi rico. Xa. E despois aquela calda, saco, preparo unhas patatiñas con as zanahorias e xa está. E iso bótalas a cocer no propio No, líquido. nos boto co carneiro. Aparte. Sea aparte. A carne non. Cociños aparte. Cal é a receta que mellor recordas que te enseñase túa nai ou túa avoa? Bueno, pois eu o arroz con leite, tostado tostado por riba, arroz con leite, Con azúcar. arroz con leite, tostalo, botalle azúcar e tostalo. Antes tostábamolo con pedazo dun ferro dunha lámina do carro, Sí. papá batía a batera e puxera así, as láminas van redondas, as láminas do carro van redondas, porque van alrededor da roda. Pero papá fixéranos un pedaciño para tostalo, o arroz con leite, e quedaba moi rico o arroz con leite tostado. Tamén se lle podía botar por encima para adornalo, que había que non sabía facer, pero eu nunca o fixen. O merengue. Ah, A claro. clara do huevo co azúcar, e facía un merengue, e adornaban o arroz con leite daquel tempo, cando me casei, que o postre preferido era o arroz con leite, adornaban as fuentes, despois de tostalas, adornábana con un merengue por riba. Quedaban moi bonitas. Carai, que rico. Sí, Que rico. moi rico, sí, señor. E o Porque antes nas bodas era o que había de postre. merengue e arroz con leite. O arroz con leite. Arroz con leite. Es- E cal é o primer recordo que tes de pequena coa comida? Tes algún recordo por comendo un cacho de pan ou Ai, meu filliño, caldo? Non sei, recordas Eu xa te digo que de pequena partíamos un huevo. Un comía a clara, outro comía a yema. Así que fíjate ti como era para comer de pequena. Entonces, que era o que eu preferiría? Non sei, comíamos todo que todo nos gustaba porque a mí gustábame todo. Porque como se comía pouco, cando había unha comida, ti sabes que
unha sardiña. E se nos tocaba unha a cada un, xa era moito. Ahora está de moda comer sushi, No, diso comida non. mexicana. No, ahora, Eu nestes sushi momentos. non creo, non sei se o probei na túa casa. Probei, eu non sei, pero, bueno, ahora iso non o vou contar. Que oí un señor que dicía que vive aquí en portugués, pero puso un sushi en Vigo que lle vai moi ben. Sí? Que está facendo moito traballo con iso. Pero que comida así... Só o sushi. Pero ti que comida rara probaches? Que non sei a comida tradicional galega. Probaches algún mexicano, italiana? Eu nunca probei, eu aquí non. Eu que cando cheguei a Montevideo empecé a comer a pizza. Iso a mí non me gustaba. Eu, como nunca comera iso, non. Porque como fui a Montevideo ali... E non probaches entonces a pizza, non che gustou? E foi a única comida así de fora que probaches? En cambio, pois mira, ti tamén o atún. O atún, cando eu era pequena, viñeron un cura pa aquí e regalounos unhas latas de atún. Eu iso nunca o comera e non me gustaba tampouco. E o peixe crudo? Iso nunca o comí. No? E carne cruda? Entón, carne cruda tampouco. Tampouco. E probaríalo ou non? Non creo a carne cruda, non. Por que? Eu sei que xente había que comía o fígado do porco, cando mataba o porco, que cortaban un trozo de fígado e o comían crudo. Eu digo, mi madriña, aunque tuvera a fome do mundo. No. Eu a comida quería cociñado. Iso sí. E hoxe en día, nestes momentos, cal é o teu restaurante preferido? Non teño ningún preferido. Algún que che guste? Me parece que aos que teño ido... Si fose o último restaurante que pudeses ir? Comí moi ben, non para en Portugal. Pero, bueno... Aquí non, aquí teño comido máis ou menos. Aquí, bueno, eu non, aí no Robledo non se come mal, Que che gustou do Robledo? A mí o do Robledo gustarame o bacalao asado á brasa. E teño moi boas vistas tamén. Que? Teño moi boas vistas. Moi boas, hai vistas, sí. Como vistas, é precioso. E as navallas, non probaches as navallas ali? Hai navallas, non. Ali non. Non me gustan tampouco as navallas. Gustan os percebes. Eses sí. E o bacalao do Robledo moi bo. O bacalao do Recórdano moi Robledo bo. gustame moito. É así, un restaurante preferido que me gusta comer é o Rocamar. O Rocamar polo marisco. Sí, que recordas comer ali? Ahora comemos ainda non hai cando foi ahora. Que José Luis, bueno, ahora que no cumplianos de José Luis, cumpliron 40 anos de casados, invitáronos ao Rocamar. Entón, claro, puxaron o marisco da ría. Estaba bon. Home, puxaron o bogavante, puxaronos bois en tola, e tiña sustancia. A ría sabía a marisco, porque outros veces cómelo en outros sitios e non ten sustancia a marisco. E logo tamén moi boa ubicación o Rocamar aí, non? O Rocamar ten un moi bo servicio. Moi boa, o servicio moi bo. Un servicio moi agradable e moi... E que ten que ter un bo servicio para ti? O servicio principal é o trato da xente. Iso en todo. En todo, o servicio e o trato. Se te tratan ben, aínda que a comida non sea moi boa, pásalo ben. Pero si xa están a mirar para ti, no. E ti que prefieres? Bo servizo e mala comida ou boa comida, mal servicio? Bueno, gustaría máis dúas cousas, pero non sei que che diga, Non sei que che diga. Se vou a escoller, non sei que che diga. Porque eso digo, comemos moi ben ali. Cal é o teu postre preferido? Eu de postres non son moito de postres. O arroz con leite si comería unha fuente dereita. Ese gustame. Moito. Pero así postres de tartas, de queso, non son de tarta de Santiago, nin roscón, non son de... No. E aquí en Galicia que hai tanta festa gastronómica, en Galicia hai un montón de festas gastronómicas. Sí. A do... Nos íbamos a de Bayona, a do... Como se chama esa? Arribada. Claro, pasábase mal porque era tanta xente que non... Pero de comida, gustache recordas unha festa de comida? Pois a do porco, a do carneiro, a do... bueno, en cousa fixaron a do cochinillo. Esa boa, non? Estuvera ben, pero a quen lle gusta o cochinillo? A mí o cochinillo non me gusta. No, a mí me encanta o Eu cochinillo. comino eu fui a
como se chama, a Segovia, nunha excursión, e fomos comer o cochinillo. Ali parte no cun plato. Claro. Se parte no cun plato, o Se cochinillo. está ben cociñado, ten que cun plato poder partirse. Pero a mí o cochinillo, non, eu non digo que non sea unha comida rica, pero a mí faise unha comida blanda, non sabes? Fáseme como a Tevis, vamos. non me ten, non sabes, a masticar como o cordeiro, o carneiro, como carne de porco, gústame a carne, gústame casi toda a carne. A mí toda a carne me gusta, pero o cochinillo faiseme blando. Claro, moi tenriño, saca grasiña, tenriño, sí. Cando eras pequena, había algún plato especial para cando eran as festas, ou había un cumpleaños, sempre dices, pues sempre hai este plato cando hai un día Só especial. no día de San Roque, na nosa casa se mataba un carneiro. Para San Roque, sí. Para a festa de Santiago, no. Para Santiago, máis ben, matábamos algún galo. Un galo que botábamos estofábamos. E, bueno, esos 2 días. Despois matábamos unha galiña, botaba lá a cocer, botaba de macarróns, xa tiñamos comida para E como era o proceso dos galos? Nacían novos galos e o máis fuerte deixábase e os outros liquidaban? Sempre se deixaba un galo. Un galo para que? Hai un galo. Claro. Sí, tiñamos galo para galiñas. Pero estaban flacos, home. Non comían os galos, non comíamos nós. Non comía nadie. Eu, cando eu fui pequena, non comían os animales, nin comía a xente. Non, porque non había. E cando non hai para a xente, non hai para os animales tampouco. Ni as galiñas puñan huevos. E cans había moitos. As cans ainda había porque había cazadores. E que comían os E cans? marchaban para o monte a cazar, que non sei que cazaban. E que comían? Que comían? Pois eso sabía, pero se non había. Algo asiño, non? Que lle daban de comer? Na cociña de Elsa, cal é o ingrediente que nunca pode faltar? O que máis te gusta? Ai, que sei, o azúcar. No, pero non sei, Hai un ingrediente. o allo, o aceite de oliva, O aceite de oliva, o allo. Allo na miña casa é o viño cebola. blanco, brandy. Tamén, Cal é o no. que máis te gusta? É dicir, Viño blanco tamén teño que ter sempre, porque eu a comida boto viño blanco, consumo bastante. que prefires, viño blanco ou brandy? No, o brandy tamén me gusta, pero non sendo fácil para carne fuerte, para coello, para carneiro, ou para unha espaldilla de porco, se fago unha espaldilla ao forno, pois boto un pouco de brandy por encima. Pero se non, eu sei unha carne adobo, pois unha costilleta ou de porco, máis ben. Sen ternera non lle boto máis nada con un pouquiño de sal. Non lle boto nin allo, nin nada. De ternera gusta mal, ao A natural. carneira ou a ternera ou caldeiro, non? Ao natural. A ternera ao carneiro non é que sea unha cousa moi favorita para Non mí. é esa receta, a de Hai moita xente que lle encanta, pero a mí non é moi favorita. De pequenos, de cando erades pequenos xogabades na cociña? Gustaba vos estar ali no medio dos vosos pais e abuelos xogando ou non? Se a cociña non tiña máis que 2 metros de ancho e 2 de largo, a ver, éramos 8, se éramos 8 ali dentro, xa xogábamos todos xuntos, porque a nosa cociña era tanto como isto de aquí a aquí, que canto é isto. Claro, era moi pequena. E o que se usaba para quentar a casa era a cociña, sempre estaba encendida en A inverno. cociña estaba encendida, e nós como éramos moitos, e a casiña era moi pequeniña, xa tiñamos calor suficiente, e tiñamos, os bois debaixo da casa. Estaban debaixo, claro. Claro, que era o que daba calor para arriba. Debaixo do piso estaban os bois, debaixo da casa, a corte. Entonces nós estábamos en riba, e non había, bueno, ainda caía a agua, para mellor por arriba, por as tellas. E se ti foses a China, pues, algún país de África ou algún país por aí perdido polo mundo, que plato lle recomendarías a xente dali para probar daqui de Galicia? Eu non fui nunca. Pero se foras, que plato recomendarías daqui? Non sei, eso sí que non podo dicir, porque sen velo... No, pero ti imagínate que te levan a China mañá. Eu non quixera ir comer a un chino, a un restaurante chino, así que non quixera eu. Pero se a ti te levan ahora a China e che dicen os chinos, Elsa, recoméndanos un plato rico de Galicia, cal lle recomendarías? Bueno. Un que che guste. Eu recomendaría a todo mundo o cordero, porque a mí o carneiro é a cousa que máis me gusta. Ben arregladito, para min. Ti podías ir para Marruecos, porque Marruecos cociñan moito cordeiro. A mí, nos países o meu árabes. plato preferido, para min, é o carneiro.
Estando ben arreglado, Si non, non. Quedou Eu só fui claro. a comer a restaurantes e poñencho cocido, parece cocido como se fora... E non é que non coma. Bo cordeiro. Queda aí claro. Ben Bo cordeiro. arreglado, a mí cordero. E cal é a túa opinión desta cociña moderna que hai agora, que che poñen platiños moi pequeniños, destes restaurantes de Sella Michelin, que che poñen 20 platitos? Que opinas? Que opino? Que eu que cando vou a comer, quero comer. Non quero mirar para o plato. No? Iso tamén. Porque xa me pasou en como se chama? En Francia, como era? Non pasa fora En de... Monteller. En Monteller. É francés, non? En Monteller. Pode ser, non? En Monteller, sí. En Monteller nós viñamos de Croacia e de Bosnia e viñamos sin comer ningún pescado. E tiñamos unha gana de peixe que non morríamos. E chegamos a un restaurante e queríamos se tiñan algo. E entonces non nos entendían. E había un deses roqueros que están nas escaleiras e chamarono para que nos entender, que nos dixera que comida queríamos comer para facérnosla, claro. Entón, nós dixemos que tiñamos ganas de... pues aquí la especialidad es los chipirones. E nós, claro, como tontas, pedimos chipirones. E puxeron 3 chipirones pequeniños nun plato grande, e nun buraquiño que tiña o plato no medio, puxeron 3 chipirones ali, con 3 bolitas de patata e de cebolo, non sei de que. E ahora vai o pescado que íbamos a comer. E 30 euros. Non, foron 50. 50? Ah, que dado. Bueno, tamén nos deron un postre. Sí? Sí, unha uva redonda, outra redonda de sandía, como unha uva, Xa. feita en sandía, tías, de saber de molde, como de un moldiño de unha sandía, un moldiño de un melón, outra uva, unha uva de uva, así, dentro de outro buraquiño, de outro plato, que 50 euros. Pero iso para manterse a línea é mellor que hai. Pero, dígoche de corazón, que eu cando entrei ali, eu non sabía que nos iba. Pero cando fomos ao baño, dixen eu, aquí vamos a pagar, pero non vamos a comer, pero vamos a pagar bien. Porque o baño teña unha sala de espera ali fora, que aquilo era para... Destes baños que teñen toallitas, non? Toallas pequeniñas, Bueno, enroscadas. adornado todo, unha salita para o espazo. E máis xente que pasara ao baño, os outros estábamos esperando. E dixo, bueno, fomos a un sitio fino, era fino. O sea, abuela, ahora que xa prescribiu e pasaron moitos anos, era común, cando erades pequenos, pola noite ir ás hortas a coller un pouco de alguna pataquiña, algún pemento? Nós nunca collimos nada a nadie. E a vos? Igual para mañá, ostras, faltan os A pementos. papá, meu pai, cando tiñamos os campos das patatas, levou colmo e fixo unha choza para dormir ali, para cuidar as patatas e non levábanos. Porque me roubaron a vez patacas, non? Iba a dormir para lá, para o campo, para que non roubaran as patatas. Foi moitas noites. Xa. Sí, tiñamos os campos de patatas. Nós as patatas sementábamos. Tiñamos 2 campos solos. Entón un ano sementábamos un e outro ano outro. E papá iba a dormir para ali para que non se non roubaban. Pero nós nunca collemos nada. Nunca, vos para a noite a dormir. Ainda que non tuveramos nada para comer, pero non. Que opinas da comida rápida como McDonald's, Burger King, Telepizza, estes sitios onde chaman unha hamburguexiña? Eu iso non aconsejaría a nadie. Por qué? Porque iso, filliño, mellor que faces na casa. E nunca probarías McDonald's ou Burger King? Eu xa comín cada ¿Sí? xa non comín no restaurante e en Gondomar comín, como lle chamaban, hamburguesa, concho. Ademais nunca a comera. Vale, que non... Gustoume. Sí. Gustoume a hamburguesa, gustoume. A cara estaba rica. Pois un día tens que ir a probar McDonald's. Que? Tens que ir a probar McDonald's un día. Mandonas? Sí, hamburguesiñas estas por €1. Non sei. Non se sabe que meten dentro, pero bueno. Non teño ido. Hai algún plato que comes hoxe en día que che recorda moita a infancia? A mí o que máis me gustan os huevos fritos. Que só os comía antes, pero botándolle azúcar. E antes non lle botaba azúcar. Sí, Sempre. Aunque non tiñamos, aquel chisquiño botábamos así. Sí, ¿no? Un chisquiño por encima botábamos. Sí, os huevos fritos a mí sempre me gustaron moito e sígueme gustando. Xa. E aparte dos huevos fritos, cal é a túa hoxe en día, cal é a túa mellor receta? A receta que estás máis orgullosa de facela? O carneiro tamén? Ou o carneiro porque che gusta, pero que ti a fagas e a xente lle guste moito? Que sei, tamén a empanada de coello,
un coello estofadiño despois metido nunha empanada, pero empanada feita masa da casa e non facela aí finiña, que leva bastante dentro, cebola, pimento, bueno, e bastantes trociños de coello estofado, non relado, O sea, senón en trozos. Hai que ter cuidado cos E huesos senón aí. unha empanada de polo, pero con pedazos grandes. E tapabas aquela empanada, e despois destapar, non partila, destapabas a empanada, Sí. que estaba É riquísima. porque se metía o polo con hueso e o coello con hueso tamén. Porque, eu que sei, home, estofábalo así, logo caca, cebola, e que botabas aquilo todo na empanada e aquel pan sabía a gloria. E outra empanada que sale moi rica tamén é a de lengua de ternera. Estofada e sale riquísima tamén. Claro, primeiro estofala e logo, o sea, pos no recheo. Sale estofada, despois botas así cebola bastante para que apocha ao final dentro da salsa, e botas aquilo na empanadera con pan. O sea, cal foi a última receta na que innovaches, na que seches, vou a experimentar un pouco, botarlle un pouco de curry a que a comida, vou a botarlle salsa de soja, ou algo así raro. Non, nunca lle botei. Nunca innovaches? A túa comida ven sendo a mesma de sempre? Temos aí como se chama iso? Que lle botan moito. Mostaza e do outro, non sei que nombre ten. Ketchup, mayonesa. Ketchup, mostaza, iso teño tido aí. Eu nunca lle botei disso a comida. A mí non. É unha comida ben feita, non me fai falta botarlle nada diso. Cal é o teu... Bótate un pelín para diante, se non se te escoita. A salsa do tomate. A mí a salsa de tomate no carneiro non lle boto salsa de tomate. A mí non me gusta botarlle tomate a varias comidas. Solo un pescado que guiso, entón, gustame que leve tomate. Pero a carne, gustame que non leve tomate. Xa. E cal é o teu mellor recordo ao redor de unha comida? Pois unha boda, unha comunión... Bueno, pois mira, a reunión familiar, a reunión da mesa, que seamos unha mesa que nos compartimos ben, que teñamos bo rollo e que tiñamos, porque non se foi a unha excursión a comer, que quedei sin comer, eu máis a outro que estaba ao meu lado, porque os outros servían todo e nós quedábamos sin nada. Iso é o rollo que non me gusta a mí. E nas bodas hai que anda antes, que agora non sei se poñen. Se te sirven, non poden facelo. Pero se te poñen as fuentes no medio da mesa, empezan a revolver aquí, e iso eu non o podo ver. Aguarrado. A mí iso non me iso é o único que me fai a min efecto. A min porque quede sin comida. Eu fui a Francia, e servironos unha mesa con... Éramos 8 na mesa. E serviron unha fuente con 8 trozos dun pescado que non sei que sería. Era un pescado como se fora un filete rebozado, pero non sei de que... Un casón, non sei que sería aquilo. E un señor levantouse e botou 2 trozos nun plato, 2 no outro, os 4 que eran. E os nosos outros 4 quedamos sin nada. Entón eu chamei por un camarero, aínda que non entendía moito. E dixen, mire, que pasa aquí? E despois tuveron que sacar do plato deles e para darnos a nós. Porque era un trozo para cada un. Iso é o que non me gusta a min. Que a xente desa que todo quer para iso. O sea, que cando se comen nas mesas hai que compartir. Claro, non hai máis. Hai que pasar. Eu aquel día sabía que iba a pasar iso. E eu dixen ao señor, mire, que isto é para os 8. Como va a ser para os 8, mujer? Que? Este é para 4. É para 4 eles, claro. E nós quedábamos a ver. Pero eu que comín pouco, rín canto que pasei no porque había de beber había para 16, ¿no? Sí. De beber para 16 e para comer para 4. Había ben de bebida. Beber había agua fresca, entonces ainda non sei se sería moita, porque aí nese restaurante, nese hotel onde comemos, é onde dormimos. A mañán para desayunar, mira ti en Francia neste tempo, era leite de polvos. E os polvos terminaronse, despois a señora non quería botar máis polvos, quería que tomáramos a agua. Os que chegábamos tarde, xa non quería botar iso, pero non hai ni polvos, entón acabouse. Mira que en Francia, que hai moitísimas vacas, pois tomamos leite de polvo, nun aparato, nun bidón que tiña ali colgado, e sacábamos por baixo. Pero claro, que nós chegamos tarde, xa salía agua, xa non salía leite. Xa. Ahora está moi de moda as dietas, entre elas, antes pues, había xente que era vegetarianos, ahora están os veganos, que os veganos non comen carne nin peixe, pero tampouco comen ovos,
Sin leite, solo comen pues, verduras, froita, hortalizas. Que opinas deste tipo de dieta? Eu, se chegara a ter unha parexa desas, mandaba para a abeja a comer erva. Era o que opinaba. Mandalo para a abeja. Porque eu sabía con nós, xa nunha excursión de Francia, cando eu tuve aquelas chavalas aquí, o conductor era deses. Era vegano? Era. E mandeño para Julia, para aí para baixo. Dixen, Juliña, manda para o campo que eu non teño campo. Porque, hombre, un home que non come nada, a ver que lle das de comer. Porque se ainda come huevos, dalle huevos. E se come leite, dalle leite. Ou queso. Pero non comía nada. Mandeño para a casa de Julia. Que lle dara la lá de Entón, dormir. ti vegana nunca podría ser. Que? Ti vegana podría ser. A agora xa non pode ser nada. No. Pero serías capaz de estar sin comer carne, peixe, ovos e leite? Non sei que comerán. Eu que sei que van cousas moi boas, non sei de que. Hai cosas moi ricas, como tofu, seitán. Como que? O tofu, sácano da soja. É como se fora Eso, queixo fresco, pero É feito de que? de soja. É que é soja. Soja. Sácana de onde? Dunha erva? Ah. É o que eu te Onde dicía. sacarán? Eu xa mandaba ao conductor, xa lle dixen a Julia, leva que ti tais un lugar bo aí para botalo para aí para baixo. Porque é o único que hai que dicirle a unha xente desas que quería lechugas, non sei que quería máis, porque que lle dabas? Xa. E que, por exemplo, que opinas ahora que no Mercadona venden comida feita, que sabe chache venden a lasaña envasada e quentar un minuto no microondas e listo, o polo xa E a cociñado. tortilla é todo, refío. Iso eu aconsejaría a xente que non o comprara, que non o comera. Unha tortilla non dá traballo ningún facela. Ningún. Botar a patata na sartén, darlle dúas voltas, un par de huevos por riba se fai unha tortilla. E ter que comprar aquilo e comelo, non. É fano. É fano porque eu sei Entón, que consello lle darías a esta xente? Que? Que consello lle darías a xente que Eu compra? aconsellaríalle que non compraran comida feita. Que a fixaran na casa. Comida como a da casa non hai. Comida como a que facemos nós non hai. E se non teñen tempo, que cociñen e que conselen en tuppers. Pero cociñase de víspera, cociñase de noite, cociñase... Conforme hai tempo para ir tomar o café á Iso é cafetería... verdad. Iso é verdad. Que? Que iso é verdad. Pois tamén hai tempo para facer un guisiño na casa e deixalo feito. O sea, e das dietas que opinas? Porque agora tamén está de moda facer moitas dietas, pois comer solo carne, comer menos, pasar fame, non comer azúcar. Dieta sí, dieta no, Elsa. Eu non digo nada porque nós non comíamos nada e morrer non morremos. Vivimos aínda. Estábamos... Cal é a túa dieta? No, tampouco non había xente gorda, que daquela nós íbamos a máis de 3, máis de 4, daqui a cousa hai 5 kilómetros ou máis, de haber 6 kilómetros. Sí. E íbamos a Sabarís e viñamos a pé. Pero, porque non pesaba o noso corpo, non pesaba nada. Andabades moito de antes. Non mirabas un gordo, daquela non había un gordo. Sí. Entonces, claro, o comer moito non é moi saludable tampouco. Pero comendo ben, o que hai é, claro, facer a comida. Facer comida non é moito, non é que che dea... Claro, a cociña leva tempo, pero moito non, Porque ti doras un pouco de carne e bótalo nunha tarteira, ponla aí no mínimo, e cando chegas telo preparada. E agora, que os adiantes que hai agora, se a metes nun forno, máis rápido se fai. Sí. E hai olas a presión. Ou se non hai porque comprar a comida feita. E cómprase moita, Moita. E ti ten en cuenta que nas carnicerías, cando se teñen o polo adobado, é porque o polo non valía para vender fresco. Entón adóbano, claro, despois a cheira que dá gusto. E a carne igual. Entón se ti xa compras preparado para pôr na tarteira ou xa compras feito. É certo, Adrianciño. Que cando damos unha carne, sempre que esa carne xa... Entonces, bueno, pues parte la partidiña, adóbala, faz unha zorza e se te come. Vamos a pasar ahora a tele. A tele hai concursos de televisión, hai Masterchef, Top Chef tamén está. Pero antes de falar dos programas de cociña a tele, como, bueno, tamén con Marguillano, nas telenovelas que ves ti, aí salen comendo cociña tradicional do país no que son ou aí non comen? Pois eu... Aí fan moitas comidas, pero non sei. Hai moito namorado, moito besito, pero pouco a comer, non? Namorados e todas esas, as telenovelas todos son de namorados. Pero a mí é unha cousa que as telenovelas a mí tampouco non me preguntes por ninguna, porque non sendo, non me... Porque saben que todas son iguales. Empezan,
E cando empezan parece que ainda te chama un pouco, vela, miras que sigue, e sigue igual, sempre termina, ao final termina todo no mismo, entonces non vale a pena estar a mirar para iso. Vale, entonces os programas de cociña como Top Chef ou os de Arguiñano, de algún Eu cociñeiro... miraba en primeiro o Masterchef, miraba e gustábame. Sí. Agora xa non me chama a atención porque sempre mira sempre o mismo. E tampouco me gustaba que estragaran a comida como estragaban. Aquilo de partir un trozo para sacar un chisco, no. Vamos, hombre. Entonces están aí partindo un salmón que nos sale tan caro, sacolle un filete, aí un pedaciño, pélano por riba, e logo fan dúas racionciñas aí para pôr nun plato, e o máis que andan a facer con el. Onde vai aquilo todo tiran? Ah, porque non se sabe onde vai todo iso. Non que sei. Arguiñano? A Reñano miro poucas veces, o miro. Cociña Porque todo con auga. Bótalle moita agua. Ese consume moita agua. E a miña comida de agua, que agua non. Todo... Ahora se lle bota agua de caldo, porque ten caldo feito, pero a mí o Reñano non me vai. Non me vai por iso, porque eu miro que dora unha carne que queda no punto, para deixala ali no mínimo e que se cociñe. Non, colle un xarro de agua, mete baixo do grifo, dentro, a cociñar. E despois se saca aquel caldo. Home, por favor, a mí iso non. Ti por aí non pasas. Eu por Arguiñano non. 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 E hai outro cociño que che guste ou solo E Arguiñano? gustábame en primeira, así, os Masterchef eses. Es miramos, e nos mirei bastante tempo. Agora non. Vale. Inacamente estaba Eva, aquela rapariga que chamaban Eva. Tamén me gustaba moito. Agora, desde que ela saliu, tamén non. Vale. Ou gustache botarlle picante á comida? Pois mira, picante a comida non gasto picante. Porque, sabes que nós tivemos un médico na familia que dicía salado e picante non son moi sanos. Hai, en cambio, quen dixe agora que o picante que é sano. Pero eu sempre lle oía a él, vos non comendo picante nin salado, podedes comer de todo. E se queres usar un pouco de picante, por exemplo, igual pimentón picante po pulpo, Non eu quero, sabe? ou un pouco de guindilla. A guindilla como me parece tomar xa. Non, que picante non che gusta, non? Non, eu cousa de picante non... Nin o pulpo tampouco me gusta. Xa non pido. Xa pido cansear unha vez pido pulpo que non me lle boten picante. En cambio, hai quen come esos pimentos picantes que dice que son moi bons, que son... Para mí, o picante é unha cousa que non. Que tal está os risotos que fai teu neto? O meu neto, risotes... E o plato que é o plato que mellor lle sai, o risoto, non? Sí, teño comida algunha vez que tamén o que fai a miña nora fai o sei como lle chaman, co sapo. Con sapo? Sí, faño co rape, fai un arroz caldoso que non sei que nome lle dan. Eu en primeiro non me gustaba, agora só como. Bueno, vas adaptando pouco a pouco. E a comida enlatada gustache? Pois non sei, non me apetece cociñar, abro unha latiña de fabada a ver que Pois sí, non xa non compro. ¿No? É un enlatado tampouco. Sabes o que compro enlatado? Que me gusta? Unha latiña de sovas ou unha de cabalas, de rinchas, Sí. esas en aceite, esas gustan. Ou tamén podes facer a empanada cas sardiñas, non? De lata tamén queda moi boa. Tamén, esas tamén. As Queda moi sauviñas boa. é o que xa digo. Unhas sauviñas así, para unha hora. Non é que sea unha comida a mí. Eu gusta me carne unha bisteciña á plancha, un salmón á plancha, un xirelo asado á brasa, unhas sardiñas asadas, unhas sauviñas. Esas gustame, peix así. Os xirelos. Por exemplo, se comes peixe, gustache acompañarlo de viño blanco, e se comes carne de viño tinto? No. Eu só tomo un vasiño de viño blanco tinto a hora de comer. Eu viño blanco só lo uso para a comida. Solo? Para beber, non. Non che gusta? No. E algún espumoso, así champán? En que me gustaba así? o albariño, gustábame. Cando vivía o teu abuelo, bueno, cando éramos novos, a veces íbamos todos rosal na moto. E traíamos un garrafón. Na moto? Porque había tabernas. Había tabernas e nas tabernas tiñamos barriles do albariño, dali do rosal. E eu tiña aquel cheiro ainda na nariz. Eu se distingo o viño do albariño, son capaz de distinguilo. Eu. Agora, este ten albariño, pola sustancia. De beber daquela que íbamos alá e traíamos un garrafonciño de 2 litros. Non moito porque na moto. Sí. De 2 litros de viño do barril. De albariño para do barril.
non de botellado. O sea, le traía de na moto, de do Rosal ata Naquela aquí. non había tampouco viño marca embotelladas. Había viño ao bar, que eu nunca o comprei. Non había viño no barril. Ibas a unha taberna, non había, tampouco había tabernas. Que donde vivían viño a garrafóns, ou viño por tazas de viño, ou garrafóns de viño. Claro que se vendía daquela. Cando eu era chavala, ibas a unha taberna, e eu che vendía unha taza de viño, ou un litro de viño, un cuartillo de viño. Pero non había como agora. O sea, notas moita diferencia do porco, da galiña, da ternera, de cando tiras pequena, o de granxa, o polo de granxa, o porco de granxa? O de granxa, sí. Cal é a maior diferencia que hai entre A mí aquel... gusta máis o da casa. O da casa ten outra carne máis tensiña, dura, sustancia, sabe? máis sabor, non? Hombre, máis grasa tamén, Este de grasa... No, a grasa no. non? No, a grasa no. Si sacas a piel e queda os terralos rubios da casa son riquísimos. Estofas un galo desas, estofadiño, así con brandy, como ti dices, e non lle botar agua, e queda divino. Bueno, eses quedan riquísimos. Va así, grande, un galo va, que non sea moi bello. Para que tamén quere máis tempo de queda máis cocción. rico cocido. Claro. Faz un cocido, Claro. un pouco de pedaciño de lacón, e botas un galo deses, entón sí, entón cocido é un trociño de carne. Claro, porque na casa era común ter galiñas, sobre todo galiñas e porco, non? Bueno, tiñamos ovellas. Ovellas tamén. Sí, xa tiñamos. Pero ovellas só era para matar o Sí, año cando había un añiño para festas, así para ter para as festas. Un par de ovellas nós tiñamos. 2 ovelliñas. Para ter un carneiriño así para cando viña. Nos para San Roque casi sempre se mataba o carneiro. Porque querían vir nós e non é por nós, porque nós máis servía o patrón aquí é Santiago. Pero en cambio a festa de San Roque era máis famosa. Xa, entón aí había que matar o carneiro. Entre cocción o forno, tipo a cociñar un alimento forno, o fuego, a brasa. Ao forno, Como che gusta máis? estaba riquísimo, pero entón había que cantar o forno de pedra, Sí. do pan. Si, nós cantábamoslo. Nós cando cocíamos pan, nós para Nochebuena cantábamos o forno. O día de Nochebuena cantábamos o forno. Facíamos unha bola na casa de meus pais, porque daquela así, sempre nas Navidades ainda tiñamos millo. Entón facíamos unhas bolas e facíamos unha empanada. Unha empanada de ollo mol, ou aunque fora de xurelo grandes. Unha empanada sempre se facía, para día de Nochebuena. E facíase... que foi que falamos? Empanada, cordeiro, leite, arroz con leite. Empanada pero de peixe. De peixe para Nochebuena, non? peixe. Como era a noite. E porque a brasa nunca cociñabades. A brasa cociábamos moito. Sí. Porque non había aceite. Entón os chinchiños así pequenos que puñolos na parrilla, engruñábanse e caíanche nas brasas, xa non os podías coller parrilla. Entón non era común cociñar na brasa. Pero se veía un xiralo grande, Ah, sí, e sí. basabas, entón aquilo. Claro. Sabía, bueno, a brasa, sí. Claro, peixe tamén había moita diferencia, peixe de antes co de agora. Home, a sustancia, sí. Porque agora todos vertidos antes non mira. Porque antes toda a terra había humedad, porque esa fonte nosa nunca secou, nunca. Esa fonte que temos aí fora, nunca secou. Toda a vida botaba pouquiño, en agosto, en setiembre, moi pouquiño, pero botaba. Pero eu que eu comento moitas veces, aquí na casa, digo eu, antes as aguas, ti lavabas a lousa e a agua botábala aí fora, debaixo dunha viña, tirabas agua. Agora, a agua toda marcha, o do baño, o de ducharte, o de lavarte, o de lavar a lousa, esa agua para onde marcha toda, vai para o mar. Esa agua antes quedaba toda agua, toda quedaba aquí na terra. Entón as terras tiñan sesión. Agora está todo seco. Agora a agua vai toda encañada, a dos vertederos vai encañada, a do baño vai encañada, toda vai encañada. Sí, a das fontes tamén, ao final a auga... O saneamento ese, claro. o famoso saneamento. Entón as terras quedan estiladas. Non hai humedad. E a nosa fonte agora tamén cansa. Tamén agora en setiembre se cansa. En agosto se cansa.
Como sabíades antes que a auga se podía beber e cal non? Porque ao final igual ibas a unha fonte e esa fonte viña de Non auga. podíase beber. Todas se podían beber. Pois eu creo que todo. Beber vivíamos, ahora que se pode, non sei. Ahora que beber vivíamos. En todas as fontes vivíamos. Ahora xa non se pode. Pero tampouco non había os detergentes, non había nada disso. Antes non había detergentes, había un cachiño de jabón que non tiña para lavar a roupa. E non había nada para botar ya a lavar a lousa, lavábala con estropajo e un chisquiño de sabón. Sí. E iso contamina moito tamén. Duchaste pero con gel, lava a cabeza con gel, ou con champú. Claro, porque antes duchabas nunha... Todas son porquerías. Antes para duchar, que collías unha palancana con agua quente. Unha chisco de palancanilla lavábamos ali. Non sei, é como vivíamos a cerca do río. Cando era no verán, baixábamos ali ao río, e metíamos por ali nun pociño con chisco de sabón, íbamos 4 ou 5 raparigas, e unhas lavábamos ás outras, Sí. ali no río. Así aos sábados ou aos domingos. Se non tomabas a cara e lavabas os pés un chisco e lavabas un chisco a cabeza. En inverno contabas Cheirábamos auga. todos á mesma colonia. Sí? Non era a mesma marca, non había outra. Claro, a miña colonia para Non todo. había outra marca. Claro. Era a que había. Sí, é así. Pensas que é mentira. Era a mesma marca da colonia. Sí. Que cheirabas o mesmo que cheiraba eu, e os outros igual. Entón non. Cando empezou a haber restaurantes aquí en Gondomar? Ou sitios para comer aquí en Gondomar? Cal foi Aquí o en Gondomar primeiro? había fondas, chamabanlle fondas. Non chamaban bares, nin... Eran bares, pero tiñan así para dar unha comida os días de feira. Xa, iso xa é día de San Benito. Iso xa é moi bello. A da Couta tiña que ter moitos anos. Así viviran agora. Non sei, porque agora xa non hai nada ali. Xa hai un edificio. E aquí a de Flores, ainda está a casa ali, pero xa non hai nin fillas, nin nada. A Flora en frente á gasolineira antigua? Claro, a frente á zapatería de Núñez. Esa era a de Flora. A de Flora está frente á zapatería de Núñez. Pasa a carretera por no medio. E despois a de Mineiro, cruzando. A de Mineiro era máis antigo de todos. A de Mineiro e a de Flora. Estaban a competencia. Porque viñan os feirantes, uns iban a de Mineiro, outros iban a de Flora. A comer o día de feira. Xa. O día de San Benito. Feira era os domingos. A feira había todos 3 días de feira. O 11, o 20 e o 29. En Gondomar había 3 días de feira. No mes. Sempre eses días, cando eras en 3 luns, días. en martes. Había o día 11, había o día 20 e o 29. 3 días E había feira. aí que se solía comprar? De todo. De todo había na feira. Había cabritos, había años, había ovellas, había... En Gondomar onde se facía? En que sitio reuníbas todos? Onde está ahora o parque? Aquilo, o centro instituto. Aquela era a feira, todo aquilo. Para lá por riba, aquelas escaleiras, aqueles pedazos, todo para arriba. Todo aquilo era a feira. Pois se chama parte da feira, non? Por iso. Claro. Era a feira. E aí cerraba todo. Aí bois, aí vacas, aí... E se queres comprar froita ou peixe, aí non. Iso non, iso aí vai na plaza. Na plaza dentro... A praza sempre estuvo onde está agora. Non, a plaza estaba onde está agora a óptica. Sabes onde está a óptica de Gondomar? Non sabes onde está? Sí, home. Onde está o de Morgadáns, a cafetería. Que ali antes de ayuntamiento. A de Juanito. Ah, vale, sí. Na parte de acá está a óptica. Sí. Juanito está aquí, a óptica aquí. Sí. Por o baixo da óptica. Por baixo. Era a plaza. Antes era ali onde a dubir, antes da plaza, eu esa non a acordei, esa plaza non a acordei, pero antes a plaza era na Alameda aquela que hai abaixo, onde a frente do Vila, onde estaba o palco. Ah, sí, claro. Onde está o palco, ainda está, creo. Sí, está. Ali antes diz que era a plaza, ali, pero a plaza fora, non era a plaza dentro, era ali fora. Aire libre todo. Era eso mismo. Eu esa non a recordei. Pero entón recordei a plaza onde está agora as de Chaín que teñen un comercio. Unhas raparigas de Chaín que teñen un comercio. Por debaixo da óptica. Hai ali un comercio de roupa. Pero ahora hai un edificio, entendo. Claro, xa era un edificio. Pero aquilo era a plaza grande, está lá. Salía lá ao outro lado da lá, que por a parte da lá, salía xa ao tranvía. Ali tamén chegaba ao tranvía, por debaixo da Caixa de Ahorros,
onde está a Caixa de Ahorros, onde agora xa é banco, non sei que. Pero aí, por baixo estaba o tranvía, chegaba o tranvía ali, era a estación do tranvía, ali, paraba o tranvía. Entón, dali, xa se entraba para a parte da para a plaza. A plaza chegaba á calle da lá e a calle da cá. O sea, Era unha plaza grande. o sea, E entón, ali vendíase pescado dentro. E fora, as mulleres iban a vender fruta, porque era das casas, non? Así, mercados con... Había algunha tienda así con algo de fruta, pero non. Todo era xente das casas que iba a vender fruta. o sea, ti se comprabas unha galiña que tiñas que levar, como levas no colo? Aos lunes era o mercado. O sea, Entón, levabas a vender, sabían as galiñeiras para comprar, e levabas a vender... sí, pero ti se comprabas unha galiña en Gondomar, como subías a galiña hasta Morgadáns? O no colo? Collías a galiña no colo e levábala... Pois sí, un año podías collelo cunha corda, non? Ou un porco. Claro, Un porquiño que levábalo cunha corda. Non? Como subías o A porco? galiña non sei como se traería. É o que sei, galiñas que aquí non é o que... Aquí viñan a compralas. Entonces viña unha muller e traía unha vella con a cesta. Viña ela a comprar e traía outra muller con a cesta. E ataballe as patas e metías dentro da cesta. E aos lunes iban a vender aí a Gondomar. Aos lunes era o mercado en Gondomar. Entón era o mercado de fruta e viñan así a vender algún tropiño por ali. Sí, había así para un mandils, ou uns mandilóns, así un camisón, unha camisa. Había unhas que viñan a vender. Xa había mercado ao lunes. Xa era común ali vender pan de millo tamén, ou non? O pan de millo cando non se vendía? Pan de millo non había. E máis de ahora? Non había millo. Non había millo, pan, non había nada. Non había para vender. Pero entón era o lunes. Era o mercado do lunes. E comida vendíase para comer? Para juegos. Comida xa feita para poder comer? Non, iso nada. Iso Comida nada, non? feita, non acordo haber nada. O único podía haber unhas empanadillas, pero iso ibas a Vigo, e a mellor ibas a unha confitería ou así, algo así, que chegaba a unha taberna, que che podían vender unha empanadilla para comer. Sí. Nun bar. Sí. Nunha taberna, nun bar. Sí. En Vigo había bares, restaurantes tamén. Eu en Vigo, os restaurantes, había un hotel así deses antigos, pero xa non recordo. Había moito comercio moito. A todo, desde aquí do Paseo de Alfonso, todo hasta o Príncipe, e por lá para baixo eran comercios. E agora non hai nada. Agora esos comercios grandes almacéns, e así todo iso. Veo o Corte Inglés, e veo esos outros por aí, esas mercadonas todas. E acabou con todo. Acabaron con todo. Pois nada, abuela. Porque é certo, mira, non sei que me dixo outro día que tiñan un puesto na plaza de chacutería e que vendían cantidad. E que agora que non se vende nada. Claro, porque agora nadie vai comprar a plaza. Antes todo se compraba na plaza. Compraban o peixe, comprabas a carne, os carniceiros estaban todos na plaza. As carnicerías todas estaban na plaza. Eran os máis ricos os carniceiros, non? Sí. Eran os máis ricos os carniceiros. Claro, os carniceiros que non se compraba carne, pero pouquinha vendía. Que eran máis ricos os peixeiros. Quizás sí. Sí, non? Os peixeiros fixáronse máis ricos, sí. E os panadeiros? Os panadeiros, pois mira, había copena, e había a cristaleira. Pero máis ricos os peixeiros, non? Sí, Metes no peixe. Os peixeiros, sí. Pois nada, abuela, xa che fixen as 50 Xa preguntas. chegaron 50. Quedou algunha por facer ou non? Estabas esperando algunha que non che fixen e que... e que queira responderla a ti agora. Que? Estabas esperando algunha pregunta que non che fixen e queres que che faga agora É que haré? sobre comida. Non, si botaches de menos algunha. Ai, non, eu non botei de menos No? ninguna comida, porque xa digo, bueno, cando éramos pequenos, non sei, o único que levabas así unha veiga para levar unha tortilla, o que era o que facías para levar a comer. Ou senón un pouquinho de bacalao. Bacalao vos sempre, Levabades as fincas levabades tortilla ou bacalao tamén? Tortilla levábamos. O bacalao frito, non? Bacalao frito. Con patata cocida. No, solo. Solo? E comíades iso, bacalao frito Pois un solo? pedacinho de pan e comías aquele pan. bacalao. E bocadillo de un pouco de lomiño de porco así frito? Non, porque salábamos, mira, non, aquí non, aquí nesta casa só puñan a amolecer, só levaban a amolecer ao río.
E tiñan 24 horas no río. Sí, ali. Escondían en algún sitio onde miraban que ataban os jamóns e tiñan 24 horas os jamóns a amolecer no río. Despois, E quedaban perfectos. Despois podías comer unha loncha daquel jamón, pero nós alá non. Salábamos, e despois salado, cosíalo, pero non poñemos a amolecer. Mira, non valía a pena, porque cosíamos unha hostia así de jamón para comer 4 ou 6 personas, que che tocaba, non? Xa. Pois nada, abuela, outro día máis. Pois, Máis e mellor. Pero tens que arrimarte o micro. Arrímate o micro. mentre non morreu, Bueno, mentras non morra, síguenos contando xa se historia. acaba todo. Pois nada, iso. A ver se a próxima vez che din algo ali Sí? no baile sobre o que as comidas. Non, ali non dan comida, No? dan. Ali non. E os vellos beben cubatas ou non? Que bebedes ali os vellos na discoteca? Eu como beben máis ben Aquarius ou a tónica. Tónica. Si, os vellos máis ben unha tónica é un cas, é un Aquarius. É dicir, alcohol e drogas nada, non? Que? Alcohol e drogas Non, nada. nin Coca-Cola tampouco se non vellan. Hai moita xente que non quere Coca-Cola tampouco. Que música poñen no baile? Aí toca costas, yo tengo unha vaca blanca. E reggaetón nada. Que? Reggaetón non vos poñen no baile. Aí no costas somos 4 vellos aí. Tampouco Ahora bailades. non vale nada. Bailades pouco tamén. Antes sí, Antes. Ahora, aos miércoles dice que vale máis, que vai máis xente nova, non sei, que non tiña os miércoles, non vou. Pero antes eu varia costas e vían, bueno, tiñamos cantidad de xente conocida. É o máis baile que máis me gustou de Vigo, que se encontrara ese señor diante miña, o saludaría e o felicitaría, por iso que fixo aí, foi o Hotel Bahía, cando nos facía baile no Hotel Bahía. Porque os de Vigo poden estar agradecidos do alcalde este por iso. Alquiloulle un piso do Hotel Bahía, no segundo piso, e facía ali todos os domingos un baile que aquilo, ti mirabas aquela cintiña toda de Vigo, maior, bailando, contenta, toda ali, unha alegría. Terminou aquilo, acabouse todo. Acabouse todo. Hai unha diferencia, porque mira, o Bahía, polas vistas, tiña aquel sentado no Bahía. Sí, sí. Mirabas a ría, de paso que estabas ali, sentada, mirabas a ría, chegar os barcos, xa os pasabas ben. E despois ali dentro, maravilla, tiñan sempre, e pagaba o alcalde. Por iso que ese alcalde era un señor alcalde. Pero agora, cejou iso, que é o único iso. Agora fai muros. Agora vais... Eu veño por aquí por Beade, cando vimos por Beade. Porque vimos a recoller unha señora que está nunha residencia en Beade. Vimos por aí por Beade, todos son muros, e eu, mi madriña, pero que murallas hai por aquí. Isto fai o alcalde de Vigo. E eu, caramba, vai alcalde que tenes en Vigo. Que... Mira que murallas fai agora. Por que non nos fai o baile do Bahía mellor? Pero igual é para defender a cidade. Que? É para defender a cidade de Vigo, as murallas, non? Claro que non caia para baixo. A paos de Beade que tiñan murallas, porque vas por a carretera, esa que vamos nós, dereita a salir aquí a Valladares. Non sabes todo? Entramos alá en a rotonda aquela que hai, que xa se colle para arriba, para aquí, para arriba, e outra que colle para lá, para Beade. Collemos aquela que vai para Beade, e alá por riba, que diz que Beade por ali. Miras ao lado da carretera, murallas, todo de pedra. Todo feito como muros de pedra. E dix, isto todo fai o alcalde. Dixo, carajo, pero saconos o baile do Bahía. Iso era o mellor que pudo facer ese home. Iso era unha felicidade para a xente maior. Ti sabes cantos vellos había ali, vellos, bailando, contentos, toda a xente alegre. É o día primeiro que entrei ali, quedei asustado, Adrianciño. Xo digo de corazón, que quedei asustado. Xa non grava, non? Sí, E sabes por que quedei asustada? Porque iso eu non contaba con iso. Eu contaba, que vou ir a un baile, que iso non ha de ser un aburrimento. E non, cheguen ali e le ven unha alegría máis grande, porque non pola música, nin por mirar aquela xente maior, toda ali contenta, pero como se estuaran nunha festa que estábamos. Sí, señor. Mira, de corazón te digo. Eu estuve co alcalde, porque deu unha comida ali, e invitounos. E eu dixen, mire que nós non llevamos a votar, porque era así, sobre as votacións. E deu unha comida, uns pinchos para todo.
Entón eu dixo, bueno, nos podemos ir porque nós non somos de aquí. Entón, de onde son? Dixo, somos de Gondomar. Entón, dixo él, ai, non, muller, ustedes poden vir igual. Ustedes veñen igual, aquí está para todos. Entón, son de Gondomar, pois despois arriba foi a Santanos. E son de Gondomar, se somos. E veñen aquí, sí, pois vimos aquí todos os domingos. Porque tiñamos esa oportunidade que tiñamos. O autobús que o collíamos aquí e que nos deixaba diante da porta do Bahía. E logo collíamos unhas 9 da noite diante da porta do Bahía e chegábamos aquí ás 10 da noite. Maravilla. Maravilla, aquilo era maravilla. E iso ahora, que me dar a ver que lle va a dicir eu. Sí. Te recordas daquilo que lle dixen eu ali? Cando fomos... Que aí queda apuntado lo do baile. Para que os poña un novo Pois, baile. poña. Que dille que se acorde que poña outra vez ese bailín que o estamos pedindo. É que somos de Gondomar. Vale. Pois nada, a ver se a próxima vez conseguimos o baile e cada próxima vez que falemos a sair no baile. Esa pode ser ali co baile. Pero a verdad que eu, mira, dicía sempre, Dios mío, esta xente maior a que vai, é un conto. Pero chegar ali e mirar aquela xente tan feliz que den un máis feliz e mirar aquilo co baile. Sí, señor. Pois nada, aquí queda. E agora sacou iso todo, sacou aquel sitio, pero aquel sitio era especial. Bueno, abuela, Ahora... espera, podes gravar e xa me sigues contando a historia. Sí. Pues nada, hasta aquí acabou. as 50 preguntas con Elsa. Vou tomar manzanilla. Historias por doquier. Con Adrián Barreiro.